Dentro do tema 1, que é o antigo réxime, imos ver agora como era a economía. Basicamente era unha economía agrícola e agrícola de subsistencia, vale? Producían para o seu propio consumo. No século XVIII xa veremos que, cando vexamos o próximo tema e vexamos os cambios, houbo algúns cambios na agricultura e algúns pequenos avances, como a eliminación da rotación, a introducción da rotación de cultivos, que deixaran o barbeito, e tamén meteron, por exemplo, pois o arado, ou meterán o de ferro, eliminarán o de madeira. Pero eso cando vexamos o próximo tema. Agora imos ver as características que tiña a agricultura en xeral no antigo réxime, é dicir, todo o período anterior á idade contemporánea, como era a agricultura na idade moderna, vale? A agricultura era unha agricultura tradicional que non empregaba métodos que se utilizarán despois, como malladoras, segadoras e demais, senón que era con ferramentas tradicionais. A productividade era moi baixa. Necesitábanse moitos agricultores para cultivar o terreo e sacarlle, tirar proveito del, non? A meirande parte do que cultivaban era para consumo propio e fundamentalmente cereais, vale? Aínda que tamén había algúns cultivos que eran para comercio, como a vide ou a oliveira, pero fundamentalmente era agricultura de subsistencia para o propio autoconsumo. Ademais, como era unha agricultura tradicional, con ferramentas tradicionais, dependía moito do clima, o que provocaba que houbera crises de subsistencia periódicas que provocaban, pois, moitas veces a morte de parte da poboación. Era unha agricultura que se organizaba nos señoríos. E, polo tanto, o que se cultivaba, pois unha parte se deixaba para cultivar para o ano seguinte como semente, outra parte era o que consumían os propios campesiños e outra parte era que se empregaba para as rendas que se lle pagaban ao señor. Pero esa produción pois non quedaban non quedaban outros excedentes para o comercio, vale? Case todo se consumía no lugar. E cando había crises de subsistencia, os medios de comunicación tampouco permitían traer alimentos de outras zonas, posto que, o mellor transporte, como veremos dentro dun momento, era o barco, pero eso só pode valer para as costas ou ríos navegables. E no interior era o transporte por carro ou por cabalo e outros animais de tiro, e, polo tanto, era un transporte lento que non permitía transportar materiais perecedeiros, non? E, polo tanto, cando había unha crise de subsistencia, pois a poboación o pasaba realmente mal. Moitas veces as crises de subsistencia estaban provocadas pois polo clima, simplemente, non? Ademais na economía, ademais da agricultura, temos a artesanía, non? Como se producía os obxectos, non? A industria, o sector secundario. A artesanía se producía nas cidades e se organizaban os artesáns en gremios. Os gremios eran asociacións de traballadores que traballaban nun mesmo sector, pois, por exemplo, pois o gremio dos oleiros, o gremio dos curtidores, o gremio dos ouribes, vale? Para que valían estes gremios? Bueno, estes gremios organizaban o que era o traballo, organizaban todas as actividades relacionadas con ese sector, non? Con ese traballo. Dende as materias primas que se compraban, como tiñan que ser, a que prezo se compraban, cantas pezas ou como se podían fabricar esas pezas, que calidade tiñan que ter. Pois incluso a escala laboral, non? Como se ascendía de aprendiz a oficial ou a mestre. Regulaban absolutamente todos os sectores da produción, eliminando deste modo a competencia para procurar un modo de vida axeitado aos artesáns e ás artesás. E, polo tanto, era unha forma de protexer aos artesáns e as artesás, vale? O que pasa que para despois, cando se introduzan os cambios que virán logo no século, sobre todo XIX, novas máquinas e demais, pois claro, os gremios eran un freo a esas novidades
e os burgueses que intentaban enriquecerse a través da introducción desas novidades, pois loitaron contra os gremios, e como os burgueses acadarán o poder no século XIX, pois se eliminarán estes gremios. Pero de entrada, no antigo réxime, era como se organizaba a produción artesanal. Había fábricas, sobre todo impulsadas polos monarcas, pero non temos que pensar en fábricas como haberá despois con maquinaria e demais. No século XVIII, e no antigo réxime en xeral, as fábricas que había eran simplemente pois grandes edificios que albergaban a un gran número de traballadores ou de traballadoras, como este caso da fábrica de tabacos de Sevilla, pero nos que se realizaba unha actividade manual, vale? Ou con máquinas tradicionais que non empregaban nin enerxía do vapor nin as novas enerxías que se introduciran no século XIX. Non temos que pensar nunha fábrica como as actuais. Eran pois moitos traballadores ou traballadoras traballando con sistemas artesanais, nin división do traballo, nin nada semellante, vale? Pero sí que é certo que os reis impulsaron fábricas reais para pois mellorar esa produción. Xa no século XVIII é o momento no que se inventa a famosa máquina de vapor que revolucionará despois, no século XIX, o que é a produción e a levará a ser unha produción industrial. No século XVIII empezan estes cambios, se inventase esta máquina, se aplica a telares, a nova produción, sobre todo textil, pero é unha introducción moi tímida aínda, que, como estamos a falar do antigo réxime, non é do que temos que falar neste momento, vale? Neste momento temos que falar dunha produción artesanal. Como era, pola súa banda, o comercio? Bueno, o comercio, como podedes imaginar, estaba moi limitado porque a rede de camiños era aínda moi escasa, camiños moi malos, ademais tiñan que comunicarse pois por carro, dilixencia, cabalo, vale, andando incluso. Entón eran comunicacións lentas. Se comunicábanse mellor por mar, vale? O barco era o medio de transporte que podía levar máis carga, tiña máis capacidade de carga e maior velocidade, pero claro, eso só permitía ese tipo de transportes polas costas. Despois polo interior aínda non había nin ferrocarril nin nada parecido, e polo tanto eran unhas comunicacións moi lentas. Había ademais alfándegas interiores, vale? E o comercio estaba moi limitado. Aínda así, houve unha parte da burguesía que comerciou, que se enriqueceu co comercio, sobre todo de obxectos de luxo, vale? E esa burguesía é a que vai tirar do carro das revolucións políticas que haberá no século XIX.